xornada de loita no naval vigués e multitudinaria mostra de apoio social contra as pretensións da Comisión Europea de obrigar a devolver parte das axudas do Tax Lease. Hoxe, o comisario Almunia reiteraba unha medida que abocaría ao pecho o sector naval privado galego, incapaz de facer fronte aos 2.800 millóns que habería que devolver. Durante a mañá, os obreiros do naval percorrían as rúas de Vigo con berros de «Europa foi a nosa ruína». Despois, izaban unha bandeira negra en sustitución da europea no edificio da Delegación Comunitaria de Control de Pesca. Se está botando todas as culpas a Europa. Claro que Europa quere desfacerse do sector naval, pero tamén hai outros culpables, ¿eh? Non nos esquezamos. Como dixo aquí o compañeiro, temos que darnos conta que aquí hai un goberno que non defendeu a industria do país. Esa única realidad, que non se agochen tamén en que o problema da Almunia. Non busquemos chivos expiatorios. No serán, milleiros de galegas e galegos marchaban en apoio ao sector, conscientes de que a ruína do naval contaxará as restantes actividades económicas do país. Falemos do sector naval, como podíamos estar falando do sector pesqueiro, como podemos estar falando dentro dunhos meses do sector conserveiro, é dicir, sectores nos que Galiza é competitiva, nos sectores nos que Galiza pone xenerar moito emprego e moita riqueza e que están sendo atacados como consecuencia dos intereses e da presión que exercen as potencias económicas europeas sobre a Comisión Europea, pois están a ser desmantelados coa colaboración claramente do Goberno Español e da Xunta de Galiza e, polo tanto, aquí hai unha responsabilidade política clara do Partido Popular e, indirectamente, tamén do Partido Socialista, pois non hai máis que recordar que o propio comisario que está ao frente da Comisión da Competencia Europea pertenece a este partido. Tenemos que exigir responsabilidades ao Goberno da Xunta e ao Goberno Central e, a partir de aí, eu dende aquí xa fago un chamamento outra vez a ciudadanía, porque teremos que seguir loitando na rúa, o que nos queda en este momento, a única solución é a mobilización social. E se un goberno non está á altura das circunstancias, como non supo estar o Partido Popular, se ten que ir dunha vez para non voltar nunca máis a gobernar nin o Estado Español, nin o Goberno da Galiza. A construción de barcos xa sofreu duras reconversións pautadas desde as institucións comunitarias, nomeadamente no naval público. Agora, a entidade supraestatal pretende liquidar o naval privado, seguramente como resultado da División Internacional do Traballo que patan as oligarquías de costas os intereses populares. Un reparto desigual no que hai gañadores e perdedores, e no que Galiza pode acentuar a súa dependencia se non logramos revertir o fin do naval. Unha Unión Europea na que semellamos ficar condenados a ser periferia da periferia. Un territorio empobrecido, sen tecido productivo e co mínimo desenvolvemento económico. O día 17 vai salir unha resolución, e só pode salir unha, a que todos temos na cabeza, porque outra resolución sería cargarse o sector naval, e iso sería unha declaración de guerra. Nos estamos xogando na vida, e os digo, compañeros, na guerra só hai dúas saídas, ou matas ou morres. Compañeiros, o día 17 teremos que tomar unha decisión.